enredo da administración pública do noso país, senón que unha norma que vai constituir unha auténtica perda de oportunidade para profesionalizar e modernizar a administración pública do noso país. Unha norma que, dende logo, non foi quen, a pesar dos intentos do Partido Popular, de conseguir un só titular positivo. Intentárono, señor conselleiro, pero non foron capaces. Levan dende o ano 2013 intentando negociar, eso sí, de maneira absolutamente desaparecida. Non sabemos moi ben por que despois recobraron con moito pulo xusto no debate orzamentario deste exercicio pasado esta negociación, pero certo e verdade é que non hai negociación con os sindicatos de clase e non hai, dende logo, acordo con os colectivos que representan aos traballadores e traballadoras públicas. Pero é certo que esta norma sí que evidencia a grande mentira sobre a que construe o seu relato o Partido Popular. E por que a grande mentira sobre a que construe o seu relato o Partido Popular? Pois por algo tan evidente como que o que lle estamos instando dende a Alternativa Galega de Esquerda, señor conselleiro, xa lle pedimos nunha enmenda no debate orzamentario. Pero agora volvemos a facer a través da enmenda 132 na que Alternativa Galega de Esquerda interesa a derrogación da Lei 1/2012 de 29 de febreiro por razóns obvias. Se o relato e o construto do Partido Popular é que Galicia está saindo da crise e, ademais, como dio o señor Feijóo, Galicia é a campeona e vai moito mellor que o resto de comunidades do Estado, o que teñen que facer en coherencia é derrogar esta norma. Esta norma, como saben todos vostedes, foi pensada por mor da situación da crise, mandando unha mensaxe diabólica á cidadanía deste país, que era que os causantes da crise son os funcionarios e funcionarias públicas e os traballadores e traballadoras públicas. Os causantes da crise non foron nin os traballadores nin as traballadoras públicas, señor conselleiro. Os causantes da crise son os sinvergonzas que gobernan a banca, aos que vostedes, por certo, síguenlles a por unha alfombra vermella para que pasen por ela. Os traballadores e as traballadoras públicas non. Tamén temos que lembrar que os traballadores e traballadoras públicas en números moi grosos son mileuristas, señor conselleiro. Por tanto, atacar aos traballadores e traballadores públicas como fan nesta norma nas súas retribucións, dende logo, é xenerar unha absoluta injustiza social. Pero o máis grave é que esa norma, como dixen, estaba pensada para un período de 2 anos, levamos 3, e, segundo o seu discurso e o relato, insisto, de Alberto Núñez Feijóo, o que tiñan que facer e que si imos ben, dende logo, é derrogala. Unha norma que non só ataca nas condicións salariais aos traballadores e traballadoras públicas, senón que restrinxe absolutamente todos os dereitos que tiñan acadados. Por tanto, señor conselleiro, dende logo, o titular é que o relato do Partido Popular de que saímos da crise é falso. Están mentíndolle á xente deste país. Galicia non só non vai fenomenal, senón que vostedes siguen atacando aos máis débiles na cadea social, neste caso, traballadores e traballadoras públicas, para seguir gobernando para os de arriba. Por tanto, o marco de discusión no que poderíamos incorporar esta norma sería xustamente a aceptación desta emenda de AGE, porque claro que nos situaría nun marco distinto. O que fan vostedes nesta norma é efectivamente regularizar a política de recortes que teñen construído sobre os traballadores e traballadoras públicas do noso país. Pero certo e verdade é que unha norma terrible no que atinxe ao que debe ser unha administración pública propia do século XXI e unha administración pública, ademais, como dixen ao principio, moderna. E unha administración pública, como dirían os clásicos do dereito administrativo, García Enterría, entre outras, dende logo que non entendan as situacións que teñen que ver con os nomeamentos a dedo. É dicir, que saquemos da norma o máximo de posibilidades de conductas que non son discrecionais, como se di na norma, respecto das libres designacións, senón que, como sabe vostede, tal e como está redactada esta proposta, finalmente van ser cuestións arbitrarias as que decidan quen ascende nunha carreira directiva ou mesmo cuestións arbitrarias as que decidan cales van ser a retribucións que ostenten os traballadores e traballadoras públicas. Por tanto, se perde esa oportunidade e a pesar dese sainete reiterado do Partido Popular de que vostedes eliminan
os postos de libre designación, o que fan nesta norma é justamente situar a dedo un corpo potente, un staff potente, que van a facer, segundo rezan os preceptos que hoxe discutimos, pois o que lle diga o xefe ou a xefa de turno nomeada polo Partido Popular. Este é o cariz que ten esta norma. Pero unha norma, ademais, que efectivamente é profundamente inxusta no que atinxe aos artigos 33 e seguintes, que AGE insta, como xa sabe o Partido Popular, a súa supresión, e é sobre a necesidade, nos non compartimos a proposta que fai o Partido Popular respecto da chamada carreira profesional. Hai unha demanda importante nos traballadores e traballadoras públicas en unha administración que debe ser moderna, efectivamente, de promocionar na carreira profesional. Porque é certo que se ingresa na carreira pública e non hai nin aspectos curriculares, nin, digamos, que promoción, nin horizontal, nin vertical, de ningún tipo, que mesmo chegue a motivar aos traballadores e traballadoras públicas para seguir mellorando o servizo público. Non esquezamos que os traballadores e traballadoras públicas son esa ferramenta imprescindible para prestar servicios públicos de calidade. A motivación é un factor fundamental, señor conselleiro. Vostede o sabe seguramente mellor que a min. O problema é que a redacción que vostedes fan nesta chamada, nestes corpos directivos, é exactamente un staff directivo a dedo polo Partido Popular, que vai ademais ser xenerador de profundas injustizas e que, insisto, van ter unhas retribucións que, dende logo, Alternativa Galega de Esquerda non comparte. Hai moitos aspectos da norma que son tremendos, é dicir, é tremendo, por exemplo, que se sigan a vulnerar, como dixemos, os recortes nas políticas contra os traballadores e traballadoras públicas, pero é tremendo, por exemplo, xa houbo debate sobre isto, que permaneza en suspensión o artigo 19 do 5º convenio colectivo, que sabe que, ademais, está causando brutais injustizas, fundamentalmente, en moitos sectores, pero fundamentalmente nos traballadores e traballadoras públicas dos centros dependentes de benestar, no que teñen sentenzas que os están condenando polo que están a facer e porque están vulnerando dereitos fundamentais dos traballadores e traballadoras, señor conselleiro. Pero dalles exactamente igual. A crise sirve para todo. Sirve para atacar aos traballadores e traballadoras públicas, pero sirve sobre todo para causar como unha especie de medo nos traballadores e traballadoras públicas que impida mesmo a reivindicación por parte deles. Pero tamén é certo que non compartimos o texto da norma no que atinxe aí sí ese sesgado intervencionismo do Partido Popular. E de que falo? Falo claramente do artigo 13 nos distintos apartados no que vostedes teñen claro, mesmo, bueno, con absoluta indiscreción, que queren condicionar o que deben de ser os servicios mínimos en caso de folga, señor conselleiro. Bueno, non estamos de acordo, nin o vamos a estar. O dereito á folga está recollido no texto constitucional e, dende logo, non vamos permitir, nin vamos compartir, aínda que non teñamos os votos suficientes, dende logo, que o Partido Popular poda, a través desta norma, decir ou impoñer os servicios mínimos en caso de folga. Non estamos absolutamente de acordo. Nin estamos de acordo tamén no que atinxe tamén a esa variable, non? Persoal de libre designación e despois persoal eventual. Nos facemos unha emenda e que no caso de que haxa persoal eventual, en todo caso, ese persoal nunca supere o 0,1% da masa salarial do capítulo 1. Por tanto, nin carreira profesional, nin administración moderna, nin administración neutra. Este é o desideratum da administración, que ten que ser, efectivamente, neutra e non oe. Non solamente non o é, sino que con o sistema de retribución que vostedes incorporan probablemente vai a provocarse unha absoluta situación, eu creo que de persecucións de listas negras na administración pública. Porque efectivamente hai dous titulares seguramente nesta norma, unha que sempre o cito, o profesor Antonio Bailos, magnífico profesional nestas cuestións,
supón a privatización da administración pública directamente, sin lugar a dúbidas, e en segundo lugar, supón a precarización da administración pública a través dos seus traballadores e traballadoras. Pero hai un segundo titular brusco, que é que a administración galega incorpora o modelo telefónica de relacións de persoal a administración pública galega. Un modelo de recursos humanos, de relacións laborais, que é depredador, señor conselleiro. É depredador. E un modelo que, de maneira absolutamente contestable, incorporan a esta norma a través da chamada retribucións por obxectivos, que, como ben sabe vostede, quedan nesta norma absolutamente indeterminados e van a quedar ao albur do que dispoña, insisto, cada un dos xefes e xefas de servicio para decidir se esa retribución dese traballador ou traballadora é correcta ou non o é. Efectivamente, cuestións tamén importantes que lle pedimos. Por exemplo, no artigo 22, aí nese precepto, como sabe, se regulamenta cal é o persoal que debe estar revestido de autoritas, de autoridade, e nos presentamos unha emenda e seguimos insistindo na que instamos efectivamente a que se contemple especificamente como persoal que deba estar suxeito a esa autoritas todo o persoal vencellado aos servicios de emerxencias, señor conselleiro. É vital. Casualmente nunca aceptan esta emenda, e non solamente eso, senón que despois trataremos da lei dos axentes forestais con outra emenda de AGE, e efectivamente non queren facelo porque saben que se incorporamos eso a este texto vai supor de feito que non podan privatizar os servicios de emerxencias, cousas que están facendo directamente. Por tanto, volvemos a instar a cualificación deste persoal como revestido de autoritas. Por certo, mesmo despois se vai discutir a lei, a reforma do Consello de Contas, e obviamente, claro que se lle outorga este revestimento de autoritas a unha parte do persoal, lóxicamente con razón, señor conselleiro. A cuestión é que, efectivamente, o persoal vencellado as emerxencias non pode estar privatizado. Efectivamente, tamén moitas cuestións que teñen que ver con a negociación colectiva, que o que latexa nesta norma é o espírito franquista, con perdón, do Partido Popular, e é que efectivamente sempre en todas as redaccións que temos latexa ese carácter de imposición do Partido Popular. É dicir, vostedes non creen na negociación colectiva, e así hai moitos dos preceptos que nos emendamos, dende logo que o están a demostrar. Mesmo froito desa cuestión é a propia lei que hoxe debatimos. Efectivamente, barbaridade no que atinxe a non exixencia de coñecemento de proba de lingua para achegarse á administración pública. Este non é un país normal, señor conselleiro, non é normal, efectivamente, cando non exiximos este tipo de consideracións. Pero tamén o que ten que ver con os ataques salariais aos traballadores públicos e as traballadoras públicas, con esa exixencia de creación dun fondo de retribucións que queda sempre permanentemente indeterminado. Pero tamén cuestións moi relevantes como son que pedimos a supresión de todos os capítulos que teñen a ver coas sancións en materia disciplinaria, porque son auténticamente unha barbaridade. E tamén, como sabe vostede, foi obxecto dunha profunda discusión a disposición adicional 7ª, 8ª e 9ª, efectivamente no que atinxe os corpos e escalas demais, e sobre todo no que atinxe pois a unha parte do persoal axentes forestais e outros nos que efectivamente dende logo temos unha visión dispar e non compartimos a redacción final do dictame no que se entende no que atinxe ao propio achegamento a categoría ao grupo B, nin por exemplo en outros sectores como son os delineantes e demais. E tamén dende logo unha mágoa que non aceptaran a emenda 195, 196 e 199 de Alternativa Galega de Esquerda no que atinxe aos procesos de consolidación neste país. Finalmente, todo vai quedar como estaba. Non imos cambiar prácticamente nada. Vamos deixar nunha absoluta indefensión, pois, efectivamente, a este colectivo. E tamén, unha parte final
que instamos e que non é menor e que vai de alguna maneira consolidando ese modelo que vostedes pretenden que o que atinxe a derogación da lei 2000 de 21 de decembro dos axentes forestais. E aquí a emenda de AGE o que pide justamente o mantemento da disposición adicional primeira que di literalmente no exercicio das funcións os axentes facultativos medioambientais da Xunta de Galicia terán a consideración de axentes de autoridade. Casualmente aquí vostedes volven a reiterar este carácter de autoridade a este corpo de axentes que está magníficamente valorado por parte dos xuices e xuizas deste país. É dicir, a pregunta que nos teríamos que facer é por que, si fan as cousas moi ben e están sendo valoradas, e remato xa, señor presidente, polos xuices e xuizas deste país, mesmo digamos que destacan ese traballo, por que vostedes non van permitir que fagan o que realmente están a facer medianamente ben. Por tanto, precariedade, privatización e sin lugar a dúbidas, un modelo de explotación, neste caso na administración pública. Nunca foi un privilexio traballar na administración pública, a pesar dese imaginario colectivo que vostedes incorporan na sociedade. Nunca foi, pero agora vai a ser unha desgracia. Gracias, señora Díaz.